Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Mari Carmen Castiñeiras, que é a presidenta da Asociación de Amigos do Belén de Valga. Bos días, Mari Carmen. Hola, bos días. Gracias por vir. No, un placer. Bueno, conteme que tal este ano foi o Belén, como foron as visitas? As visitas están sendo espectaculares, porque aparte sempre había colas o fin de semana, pero este ano ahora pola semana incluso. Non abríamos os sábados a mañán, este ano tuvemos que empezar a abrir os sábados tamén a mañán, baixo demanda, entonces moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, contentos, supoño, non? Moi, moi contentos. Pero moito traballo tamén. Sí, pero bueno, pero como se fai con ganas e lle gusta, pois non é tanto traballo. E non sei se teñen unha estimación da cantidade de xente que pudo asistir este Nadal. Non, é que non é fácil mirar, o sea, contar a xente que pasa e todo eso, pero bueno, moita máis que o ano pasado. Moita máis, sí, por eso, porque digo, as colas no fin de semana eran xa normales, pero este fin de semana hubo cola de 2 horas. E despois hai, pois xa digo, polo luns, que nos luns normalmente nada, este luns moitísima xente, o día de Navidad e o día de fin de ano, perdón, o día de primeiros de ano tampouco nunca hai xente, este ano hubo cola, moita xente. E que lles di a xente, despois de 2 horas de cola de entrar a velo por primeira vez, que reacción teñen? Pois que unha das cousas curiosas é que hai xente que os Belén, sabes, que sí, Belén, bueno, pero visto un, visto todos, non? Entonces, claro, van con esa idea, e sobre todo matrimonios, o home. Sempre lle protesta, quixo vir ela, pero despois, este ano, ainda que non sei se foi o fin de semana anterior, el dicía, de tantos dicía, pois eu non quería vir, pero ela estuvo maior e veña, ainda por encima, con cola aquí, a verdade que tuve un punto de marchar e tal, pero ahora non, volvo, o sea, que marchou encantado, que non esperaba o que había, e claro, é o que digo, non? Porque pensas que o clásico Belén non ten nada que ver. Claro, porque para que non saiba, bueno, Belén de Valga pois incorpora figuras da actualidade, feitos da actualidade. Queríalle preguntar como deciden que figuras novas inclúen cada ano, que eventos inclúen cada ano, se é moi difícil ese proceso de decidir, bueno, que metemos e que non. Non, xa cada un ao largo do ano xa van dicindo, isto podémolo meter, e despois, claro, en último momento casi sempre, como nos pasou xa incluso o ano pasado, este ano, sempre ven alguén, oi, se olvidaste de isto, tal, o sea, é unha cousa entre todos e pouco a pouco vai surgindo, a mellor planificas ao principio, pero bueno, despois xa, claro, planificas pero non te acorda. Despois vas un pouco o resumen anual e todo eso, e despois sempre hai xente que che vai tamén dicindo, non? Pois mira, isto é así, vamos recollendo así todo un pouco. Pero leva tempo facelas, porque se parecen moito, realmente son figuras que cando as ves identificas a persoa que é, entón, ese como ese traballo de mirar realmente para que se parezan tanto, é un traballo complicado, non? Sí, e sobre todo partindo de que nós non tiñamos nin idea, o sea, nadie nos enseñou, isto saleu a partir dun curso de manualidades, pero o curso de manualidades de pintar escayola, non de facer figuras. Empezamos pintando a escayola, todo moi ben nese curso de manualidades, e despois xa non seguimos, non? Fixemos, nós o seguinte ano xa aproveitamos para o que había de escayola, pero chegou un momento que non había máis escayolas, non había figura para nós. Que fixemos? Temos que facer nós. E vamos facer muñecos, e, bueno, os primeiros horribles. Os primeiros, que, bueno, témonos algunha hora, e partímonos, témonos guardados, pero, bueno, de verdad. Despois empezamos cun xogo de que dicía, a ver, o xogo a buscar un personaje oculto, non? Empezamos aí, empezamos a ver, e daí xa. Bueno, pero ese xogo ainda o tedes, todos os anos hai ese xogo de descubrir un personaxe, sí, non? Sí, pero bueno, agora xa hai máis personajes, agora xa cada ano hai máis. Hai personajes que, bueno, que os que van sendo a noticia no ano que non tiñamos dos outros anos, entonces, eses son todos novos, sempre facemos polo menos 200 ou así muñecos ao ano. 200 muñecos? Pero vamos quitando os feos. Vamos rellenando, quitando feos. Porque cantas figuras hai en total? Non temos inventario, pero moitas. Din 4.500, pero non sei, por aí 4.000 hai, 500 tamén, pero de todas as formas vamos quitando por eso, polo feito de que xa algunhas hasta vestidas máis, sabes, corpos, e vamos un pouquinho intentando mellorar cada ano. E canto tempo leva montalo e desmontalo? Porque eso sempre eu penso, eu fui moitos anos e sempre penso, canto lles levará a montar isto? Cantas horas? Pois agora levámoslo de outra forma, agora xa vamos, claro, vamos avanzando e vamos,
Pero antes montábamoslo na semana, montábamoslo na semana, incluso 3 días antes temos feito. Pero claro, tamén éramos moito máis jóvenes e tamén tiñamos... E agora xa vamos planificando, entón xa nos... hai unhas xa que se dedican a... A ver, primeiro chegamos e desfacemos todo, non? Desmontamos entre todos, desmontamos todo. Despois xa cada un xa vai tomando a súa... vai para o seu departamento, despois quedan 3 que xa son as que van indo montando, non? Así vamos poñendo, vamos facendo, porque é moito máis cómodo, porque antes desmontábamos, o sea, montábamos, deixábamos todo para o final e víamos que... Pero claro, chegabas e ibas a montar, ai, aquí facíanos falta un cierre, aquí facíanos falta... Entón, claro, tiñamos que andar todo, era unha cousa de locos. Entón, tratamos de por facelo así, entón vamos indo, a vez que vamos traballando, o sea, facendo as figuras, facendo a roupa e todo eso, vamos montando xa. A parte de arriba, non? Vamos, primeiro é a parte de arriba, a parte de atrás tamén, contra a parte de atrás, porque é que leva máis traballo. Nos dá moito máis traballo, porque hai que andar moito máis, non se pode andar de pé, entón, é o máis complicado. Entón, xa a primeiros de outubro, xa cando empezamos, xa tamén xa empezamos a montar. Desmontamos en 2 días, ou, bueno, 2 días, sí. E despois xa a montar cada un po o seu departamento, e así. Hai que organizarse, senón... Home, sí, claro, é máis importante. E a xente que foi este ano, que figuriñas novas ou que eventos puido ver? Que decidistes este ano que fora incluído no Belén? Que se acorda ahora neste momento? Moitas cousas. Vamos a ver o ligoteo, o de Mercadona, o de... A piña, non? A piña, sí, co seu carrito e así. Temos a boda do alcalde de Madrid. Bueno, hai moitas... Temos un pequeno resumen das Olimpiadas. Hai a boda que tanto nos chama a atención do Ambani, non? O indio que se gastou esta boda india. E puxemos ao lado, porque está a 5 kilómetros, parece ser unha villa miserio, que sei o que é a realidade da vida india, non? Entón, puxemos esta, despois como se chama? O Mundial. Sí, bueno, claro, Dana un cacho aparte, eso xa foi un... Sí. Sí, supoño que foi do último que engadistes, non? Porque foi en outubro, final de outubro. E como vivistes incluir eso tan doloroso? Non é fácil, porque, a ver, tives eso, de feita, nese sentido, é unha asociación tamén bastante, sabes, solidaria e todo isto, lo vamos facendo tómbola, xa uns cuantos anos, aparte xa sempre fixemos tamén festivales solidarios e todo isto. Xa cando foi da Palma, xa fixemos tamén o do Volcán da Palma. Fixemos tamén unha pequena recreación, parecía, de feito fixeron un reportaje, houve un reportaje moi bonito que iban poñendo a realidade co noso, incluso se parecía, o sea, parecía que, sabes, en isto tamén se fixo un trozo bastante grande que, se o ves, sabes, para min, personalmente, che recorda e, bueno, faiche, non sei, pensar que a tragedia tan grande que se viveu é que poida estar aí, que o mellor que moita xente que non lle guste todo eso, pero non sei como homenaje, non é como, non sei, non é unha burla, ni moito menos, ao contrario. Non, pero bueno, sempre hai que non pense, pero... Sí, recibistes algunha crítica algunha vez? Non. Bueno, a crítica sí, cando foi do chicle, porque resulta que, a ver, nos fixémolo, non o fixemos ca burla ni moito menos, o único o que queríamos, e sempre o facemos así, as cousas nunca se fan, bueno, polo menos eu entendo que todos, máis ou menos, vamos todos no mesmo camiño. Eu tamén agora neste caso falo un pouco por min, non se fala por burla nin por nada, sino un pouco tamén para os rapaces, que si se fai hai que pagalo, non sei se me explico, non así tan dura, pero bueno, unha xente non pode tampouco andar impune por la vida e tal. E aí tuvemos, de feito, hubo xente que incluso para velo de moi lexos. De feito, acórdome de un, non sei se era sargento, algo así, que tuvera a propósito para velo. Pero claro, aí despois empezaron cun rollo que, bueno, ao final tuvemos que quitar. Sí, quitárselo. Pero tamén puxéramos aí a todos, non sei a cantos máis presos, ao Xenro do Rei, pode ser a Urdangarín e todo isto. Dese non hubo nada, pero en cambio con este, porque nos estamos... Non,
non estábamos, nada, simplemente que tiña que estar na cárcel aí, que se tiña que quedar, o sea, non era por eso. E neste caso tamén o das inundacións tampouco foi por eso, de feito fixemos tamén a tómbola para lá, xuntamos 7.000 e pico de euros. Ao final, en resumo do ano, pois como non o vas a incluir? Claro, é que o máis, claro, despois en temas políticos, tamén fixemos o de, a ver, aquí foi un pouco de aí de, puxemos bailando todos os cataláns a sardana, non? E a Pedro Sánchez no medio, se hai que bailar, se baila, pois, para ser, non? Así, hai que ter sentido do humor, non? É un claro, hai que ter un poquinho de sentido do humor. Claro, claro, non que ven movimentos políticos, xa temos ali un carteliño dicindo que somos un grupo de 30 e pico de personas e cada un ten os seus ideales, e non vamos a... Si estamos meténdonos con alguén políticamente, o sea, quero decir dereitos e esquerdas, nós hai no grupo xente de esquerdas e xente de dereitas, entonces entenderíase. Pero bueno, sempre hai un pouquinho. Bueno, xa, do outro lado tamén metistes, creo que este ano, os Mozos da Arousa, non? Foi o ano pasado. Foi o ano pasado xa, os Mozos da Arousa. Bueno, quedeime aí atrasada. Sí, foi o ano pasado, sí. Cosa que xa tamén xa nos quedamos un pouco sin espacio, mas xa, ao final, non viñeron nos buscar de televisión para leválos para a Gallega para entregarles a sala. Ten vostede algunha figuriña favorita de todas? Din que sí. Non, porque como todas as fago eu, o sea, non, quero dicir ningún. Non, por certo, roubaronos unha. Este ano? Agora está esta temporada. A Michenlo, non sei se conocedes a un rapaz é veciño noso, o sea, poñamos tamén, é verdad, porque temos outra parte que é un pouco a Valga, non? Un pouquiño resumen de Valga, entonces temos un pouco os personajes un pouquiño que destacan un pouco de Valga tamén. E tiñamos a Michenlo, que é o influencer, que está tendo moita fama, e como é veciño noso, pois así o puxemos. Debe de ir unha fan ou algo por aí, eles nos levaron todo, o cartel e todo. Si, é iso que está ben, pero bueno. Pois que o devolva, non? Non sei. Que o devolvan, esas cosas non se fan. Bueno, non sei se ten algunha recomendación para a xente que vaya o ano que ven, porque, este ano xa está acabando. Para o ano que ven, algunha xente que vaya de novas a velo, se lle dá algunha recomendación. Supoño que velo con calma, non? Porque non é un Belén para ver en 5 minutos. Non, claro, é o mellor pola semana. A recomendación única sería esa, que vaya pola semana, porque o fin de semana, a cola, nós non metemos presión para ver ni nada, a xente pode disfrutar do Belén o tempo que queira, como se quere estar ali unha hora, tal. O que pasa é que a sensación esa de que estás xente detrás sempre te fai apurar un poquinho máis, non? Entonces... Pero podes volver, eu solo facer, podes volver a ir, non é o mismo, claro, claro, podes volver e tal, pero a cola está a fondo moitas veces, entonces non é tan fácil. Eu recomendo, a miña recomendación, por suposto, é ir pola semana. E, recordamos que non se cobra entrada, nunca pensastes, non, en cobrar entrada, supoño? Non. Pero, aí se pode facer un donativo, que hai unha boneca moi simpática e ao final que te das gracias e lle das un donativo, así que tamén... Sí, o donativo sí, pero, non, sabes, cobrar non... Xa desde o principio eu sempre fui moi reacia a cobrar. Hoxe en día está todo tan duro, así que cobrar para todo, non podes entrar en ningún sitio que non podes cobrar. Entonces, eu que sei, además como son estas épocas de Navidad e todo eso, non sei, a mí non me... E xusto me comentabades antes de empezar que tamén tuvestes que facer outros 2 Beléns, aparte do de Valga. Conteme un poquinho deses outros Beléns. Claro, por eso, meu que terminamos o Belén xa uns días antes. Nos chamaron do Clínico de Santiago de Pediatría, de Acción Social, de se lle podíamos facer un pequeniño Belén para os nenos de arriba, porque claro, algúns, claro, están ali os pobres para ambientarlle un pouco e tal. Claro, vas a decir que non podes, e dixemos que sí, que facíamos, pero non podíamos, non temos figuras para levar. Entonces dixemos, pero ten que ser despois de nos inauguralo nesa mesma semana. Moi bien, pero nesa mesma semana nos chaman que o enterarse, non sei quen supongo que serían saltarse, non sei, que é mellor que facelo abaixo, no hall de abaixo do hospital, para que todo o mundo pudera disfrutalo. Claro, quedamos así un pouco tal, entonces aí xa tiñamos que ampliálo máis. Tuvemos que facer todo, figuras, roupa, todo, edificios, todo.
todo. Entonces non tiñas tempo a nada, o sea, para aquí. Moi ben. Dixéronos, no, mira, claro, a mellor, non sei, porque que nos queríamos facer a foto oficial o luns e tal, porque contábamos con, polo menos, a media semana da outra, o sea, ter semana e media. Pero xa nos puxeron, bueno, pois o luns, pois veña, traballando sábado, domingo, todo, bueno, eso xa estábamos acostumbrados. E fomos o luns, pero claro, despois quedaban os nenos arriba sin nada, e tamén che daba tal, outra semana de traballo para facerlo de arriba todo novo, está ben, todo. E tuvemos 2 semanas aí traballando máis, que incluso, que cando foi de ando noso. Porque nós íamoslo levando, e levámoslo ben, tiñamos... Sí, bueno, xa estás acostumbrados. Xa estábamos acostumbrados, íamos a un ritmo bo e sin problema. Pero claro, aquí todo novo, porque hasta lle levamos o que é a plataforma e todo, sabes? E quedan contentos, gustoulles? Puxemos en movimiento tamén, entonces, claro, sí, claro. Claro, sí que lle gustou moito. E o ano pasado creo que foi Rueda a visitar o Belén, non sei se este ano tamén se pasou, o presidente da Xunta? Non se pasou, dixo que iba a pasar, pero non sei. Sí, o ano pasado dixo que vos iba a ampliar, non? Que era unha das vosas peticións que ampliar o local, non? Sí, tamén dixo que iba a vir botar unha man. Entendo que nada, non? Ni unha cousa ni a outra. Sí, ampliar vai ser difícil, non é moi difícil. Ampliar non temos tampouco moito para onde ir. Claro, a ver, necesitaba un pouco de ampliación, pero bueno, a ver, esperamos. E xa para ir terminando, non sei se xa tedes pensado algunha cousa, algunha figuriña ou algunha cousa nova xa para o ano que ven, ou ainda é moi cedo, acaba de empezar o ano. Figuras no, pero algunhas cousas sí, sempre vas aprendendo, sempre vas anotando. Sempre hai algo así, que dicir, hai que mellorar sempre. Entonces intentar facelo o mellor posible. Entonces xa te vas, oye, mira, para o ano é mellor facer isto así, así, sí, comentar, sí, xa comentamos. O sea, que xa estades pensando no do ano que ven. Que non nos quedou outra. E iso que somos moi, porque hai moita xente que di, non, levades traballando todo o ano. Non traballamos todo o ano, que va. Empezamos en outubro e hasta aí olvidámonos do Belén. Porque, de feito, hai visitas durante todo o ano. Este ano empezamos o seguinte día do 12 do Pilar, que sempre empezamos aí, e o 12 hubo visita. Entonces, olvidámonos, o que vai abrir é o que vai abrir, pero despois o resto, o chip está cambiado. E despois, cando empezamos, aí sí, xa nos dedicamos a tope. Ao 100% a nosa vida é o Belén. Dixestes antes que acabades sempre o domingo seguinte a Reis, non sei se pensades para outros anos seguir ampliando un pouco, dado que hai tanta xente que o quere visitar, facer como Vigo, estirarse a Nadal un pouco máis. Non, eu penso que, en tal caso, adelantar a apertura. Adelantar a apertura. Porque este ano, a ver, eu vime un poquinho, así un pouco preocupada, ou máis que nada nerviosa, nesa primeira semana, porque xogábamos con unha semana máis, porque empezábamos no 4, ou mellor temos empezado no 5, e casi é unha semana, pero este ano collemos o día 1, entonces, claro, non me din conta, tiñamos que empezar unha semana antes. Pero bueno, ao final fomos recuperando ben e ben. En tal caso, sería ampliálo antes, abrir antes. O espírito navideño está antes, despois xa... Sí, no, e cada vez máis antes xa. Claro, sí, ahora sí que é verdade, é verdade. Bueno, despois non... Porque nós tamén tratamos de, ao terminar, buscar algún sitio onde podamos ver beléns, e así, este ano xa temos todos tan mirados que ainda non... Xa non hai, xa non temos así. Tiñamos que desplazar moito e ainda non podemos desplazarnos cara ao sur ou así para ver beléns, porque eso é tamén a nosa... Tamén vos gusta, claro. Claro, además sempre aprendes, sempre ves algo, sempre... Bueno, pero como vos é difícil encontrar ningún, é moi diferente, non? Sí, claro, sí, pero ves algún movimiento, alguna cousa que te chama a atención, pero bueno. Sí, non sei eso, é o que dicíamos, que crítica o mellor, porque eso Belén, non, porque esa tamén é outra crítica que non me acordaba de decir antes. De dicir, un Belén, eso non é un Belén nin é nada. Claro, pero é que un Belén ambientado no noso tempo, tampouco non estamos todos os anos non estamos celebrando a Navidad. Pois non, porque teníamos que celebrar logo cando vivíamos daquela. Non, agora, non sei se me explico, non é? Sí, claro. É así. Pero bueno, non é o Belén tradicional, é o que ten que saber a xente tamén. Claro, non, vai haber o pesebre na máis. Eso é o que queda, o sea, que queremos deixar sempre claro que para nada é o Belén, non. Ten o Belén, sí, porque de feito gira todo alrededor do misterio. Pero bueno, é así. Bueno, pois nada, esperamos que ano que ven, non sei se esperamos que veña máis xente ou xa nos quedamos como estamos. Se queremos que veña máis xente. Hombre, sí, sempre queremos que veña máis xente, pero eu penso que xa tocaríamos xa, non? Xa, pensas que xa tocaste teito, sí?
A ver, cada ano digo o mismo, non? Pero como este ano é difícil, eu non creo que quede moita máis xente sin... Bueno, sempre hai. Sempre hai, pero hai xente que pasa de todo eso, entonces non creo que... Bueno, non sei, ojalá. Ojalá que veña máis xente. Ojalá, claro. Bueno, pois invitamos a todo o mundo que o ano Totalmente, por suposto, que sí, nos estamos encantados de recibir xente, de verdad. Perfecto. Pois moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, Mari Carmen. No, gracias a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.